As medidas de carácter paliativo tomadas polo Executivo local nas últimas semanas de cara a garantir o servizo de auga municipal a través do corte do suministro nas duchas das praias e nos sistemas de rego municipais, mentres se manteñan os niveis baixos nos depósitos do Concello, non son para o PP máis que un exemplo da mala xestión do actual goberno municipal. Segundo os populares, estas medidas repítense ano tras ano, sen que se faga nada por remedialo. No ano 2025, ano de maior esforzo fiscal de todos os veciños de Boiro, con unha subida do IBI do 25%, o señor alcalde bota a culpa unha vez máis dos problemas da auga aos veciños. Pero desde o ano 2022, onde saca o bando dicindo o mismo que neste ano 2025, non ha invertido ningún céntimo en ampliar estos depósitos. Desde o Partido Popular xa lle reclamábamos ao Concello cando levaron unha parte para mellorar a traída de auga na captación do río Coroño, era parte dun pos, que o importante era duplicar a capacidade dos depósitos de Vistalegre. O PP pídelle ao goberno municipal que se centre realmente nos problemas que lle preocupan aos veciños e non en grandes obras, como é o caso da ampliación da Casa da Cultura da Cachada ou unha nova urbanización de Barraña, obras que, segundo eles, non deberían de ser tan prioritarias. Durante este tempo, o máis importante é facer unha obra que ninguén lle pide, que é a ampliación da Casa da Cultura da Cachada, para o cual ha pedido casi 4 millóns de euros en préstamos, pero o servicio de auga municipal está en precario. E digo eu, non sería máis importante pedir un préstamo para ampliar estes depósitos, para que o servicio de auga chegara a todos os veciños, para que non houbera restriccións de augas? O Partido Popular reclámalle tamén ao Executivo que dunha vez por todas poña fin ás conexións ilegais á rede municipal de abastecemento. Ten un reglamento que está aprobado no Concello para perseguir esas captaciones ilegais. Persígas, córteas e sancione a aqueles que collen auga ilegalmente. Ou está usted amparando algún amigote que ten algunha conexión ilegal? Porque desde o ano 2022 que usted denuncia nun bando, parece que non fixo nada. Porque neste ano 2025 sigue dicindo usted que hai conexións ilegais. Que fai usted? O sueldo lle aumentou. E o traballo, iso é importante, traballar, pero traballar de verdade, e sobre todo nos servicios básicos. E a auga é un servicio básico. O PP tamén denuncia o estado de abandono no que se atopan as actuais instalacións dos depósitos municipais en Boiro de Arriba, segundo eles, totalmente en precario.